Os datos do paro presentan unha boa evolución en Galicia e na nosa contorna soben as súas cifras tanto no Carballiño como no Ribeiro. A Feira Internacional de Turismo e Gastronomía Xantar abriu hoxe as súas portas en Expourense con máis de 160 expositores de 4 países. A Asociación dos Grupos de Emerxencias Supramunicipais de Galicia reivindica unha serie de melloras laborais para o cumprimento da súa labor. O Centro Sociocomunitario retomou as súas actividades logo da pandemia, ainda que de xeito progresivo. Ola a todos, como están? Moi boa noite. Comezamos, como a sempre, xa saben, actualizando a situación da pandemia na nosa contorna. Os contagios seguen a subir, ainda que hoxe de xeito máis leve que nos últimos días. Galicia sigue incrementando, pasando dese medio millar de casos e, por a súa banda, Ourense xa supera o centenar de casos activos. A comunidade galega rexistra hoxe 38 contagios, un ritmo de novos positivos que se incrementa con respecto a onte. O número de casos activos de coronavirus en Galicia a día de hoxe é de 533, 3 máis ca onte. A ocupación das camas dos hospitais por enfermos COVID presenta un equilibrio. Do total de pacientes positivos en Galicia, seis están na UCI e 26 en unidades de hospitalización, dous máis ca onte. A área sanitaria de Ourense, Berín e o Barco de Valdeorras hoxe registran 12 contagios novos, o dobre caonte. E restando as altas, os casos totais chegan ata os 126 11 máis ca onte. Os hospitais hoxe presentan nove persoas hospitalizadas en planta, dúas máis ca onte e manténse un ingreso na UCI. A comarca do Carballiño e o Ribeiro hoxe non presentan datos actualizados. A cifras de onde a capitalidade da comarca do Carballiño, o Concello do Carballiño, sumaba un contagio para o total de 10 casos activos. Boborás contaba cun so contagio e San Cristóbo de Cea rexistraba un novo. Ribadavia, Yeleiro e Avión contan cun caso activo cada un. Dele pasamos a falarlles do paro, como xa saben, a comezos de mes reciben esas cifras do mes anterior e faise unha comparación de como está a situación. A Comunidade Galega, aínda que rexistra sete meses de crecemento laboral, este mes baixa un pouco esas cifras. Ainda así, por exemplo, na nosa contorna, este mes non amosa recuperación. Tanto o Carballiño como o Ribeiro suman unha vintena de desempregados novos. Os datos do paro deixan un alivio a nivel autonómico con sete meses consecutivos de caída das cifras do paro, a pesar de que este mes sofre un lixeiro incremento. A evolución anual marca a recuperación do mercado de traballo en Galicia que acumula sete meses consecutivos de caída do paro. O desemprego descendeu en máis dun 15% no último ano, superando en 0,17 puntos a baixada experimentada no conxunto do Estado. Estamos ante o maior descenso de toda a serie histórica, diminuindo nas principais variables e aumentando a contratación indefinida e a tempo completo. En termos mensuais, o desemprego aumentou lixeiramente na nosa comunidade autónoma nun 0,65%, pero baixou na construcción no sector industrial e entre as mulleres. Por outra parte, na nosa contorna, o paro subiu no Carballiño con respecto ao pasado mes en 21 persoas, pasando os 1.453 desempregados. A capital da comarca, o Carballiño, resista 34 parados máis, mentre que pola contra lideran a creación de emprego Piñor con 12 parados menos e San Cristóbo de Cea con 7 persoas menos na lista do paro. No Ribeiro tamén sobe o paro en 23 persoas con respecto ao pasado mes, contando a día de hoxe con 807 desempregados. Cenlle lidera esta taboa con 15 persoas máis sen emprego, seguido de Rivadavia con 9 persoas. Pola contra, Arnoia e Cortegada son os concellos que máis descenden no Ribeiro, con 4 persoas menos no paro cada un deles. Esta mañá tivo lugar a inauguración da Feira Internacional de Turismo e Gastronomía que ten lugar en Espourense. Xantar tenderá as súas portas abertas do 3 ao 7 de novembro. Hoxe estivemos con eles nesa inauguración. Moi bo día, benvidos á 22ª edición de Xantar, a única feira internacional acreditada de turismo gastronómico na Península Ibérica e un dos catre eventos internacionales de turismo celebrados este ano en España. Gracias por acompañarnos neste acto de inauguración oficial de Xantar 2021 que supón o punto de partida a cinco días de intensa actividade que agardamos supoñan un gran reencontro e unha experiencia única e segura para o visitante. A 22ª edición do Salón Internacional de Turismo e Gastronomía Xantar 2021 abriu hoxe as súas portas ata o 7 de novembro, co obxectivo de converterse no punto de encontro despois da pandemia dos profesionais do turismo, a hostalaría e a gastronomía. Xantar leva xa 22 anos promocionando a nivel internacional a calidade da gastronomía de Galicia. De outras partes de España, de Portugal, e de todos os países iberoamericanos que nos teñen acompañado durante estas máis de dúas décadas de traxectoria. Xantar é un exemplo de cooperación transfronteriza e iberoamericana, pero tamén de cooperación público-privada. Temos que agradecer o incondicional apoio dos nosos patronos que queda moi ben reflexado nas persoas que nos acompañan neste acto. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu hoxe a súa inauguración destacando o potencial desta feira post-Covid e a súa reivindicación á gastronomía do Camiño de Santiago. Es que se si, pregunta alguén por que ven a Galicia, sempre che di pola paisaxe, eh, pola xente, eh, por como se come, por como se bebe, sempre están nas tres ou catro eh, razóns principais, e eh, polo tanto, xa que temos este tesouro, o que hai que facer é potencialos xa digo, e, e explicarlo, e engrandecelo, e, ademais, entroncalo co camiño. Eu que un acerto, e moito máis, como é lógico entender, non doble anos acobeo co que estamos, un acerto fundamental. Tivemos un... Unha temporada turística que empezou no mes de xulio, non antes, cando se recuperaba a movilidade de verdad, eh, creo que fantástica. Eh, creo que, en xerar a calquera que se lle pregunte, eh tanto responsables políticos como profesionais de hostelería como en xeral todo o mundo que teña que ver de unha maneira ou outra con este mundo, creo que para estar satisfeito, estar satisfeitos es primeiro das cifras en sí. Galicia foi a des, que se di pronto a segunda comunidade que máis creceu turísticamente en España despois de Baleares nestes meses. Eh e despois sobre todo porque un sinal todo de todo o camiño que temos por diante Por parte do Inorde, da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández destacou a oferta de Ourense como destino gastronómico e o potencial que ofrecerá a alta velocidade a piques de chegar á provincia. E participamos tamén dentro do Inorde aquí hoxe de dúas maneiras. Primeiro, con un stand onde van a estar os dous o destinos que xestiona o Inorde. Te agradecer a Nova Xures e Manzaneda, Trevinca, Valdeorras. Pero ao mesmo tempo presentamos Ourense. Ourense é destino enou gastronómico que lanzamos nesta edición de Xantar. Non podemos desperdiciar nin deixar pasar nin un só segundo do noso tempo. Estamos para próximos a inauguración do AVE da alta velocidade dende a meseta a Galicia en Ourense. Temos que dar o mellor de, de nós mesmos. E desde o norte de Diputación sabemos que a enogastronomía, unha enogastronomía de calidade, é básica para que os turistas, para que toda a xente que queira acudir a Ourense, encontre o variedade perfecto da gastronomía. Flora Moure, concelleira de turismo, destacou a importancia de xantar como referente gastronómico, sobre todo no mes de outubro, unha época destacada para o Concello de Ourense no ámbito gastronómico. Dentro desa de normalidade llega xantar un año máis para acercarnos á selección da mellor gastronomía internacional. Sus cocinas nos citan aquí en Espourense para saborear ...los platos más sabrosos y gozar con el placer... ...de sentarnos a la mesa y compartir esperanzas. En su edición número 22, como ya hemos dicho... Shantar se consolida como un referente gastronómico... ...y esta vez en un momento muy especial... ...para la ciudad de Ourense, en pleno otoño... ...una época en la que nuestra ciudad luce sus mejores galas... ...con ocasión de la celebración del patrón San Martiño. Chantar sirve de pistoletazo de salida... ...para un mes de fiesta gastronómica... En el que celebraremos también el 13 concurso Pinchos de Sabores de Ourense, Pinchos de Autono, que dará a conocer la riqueza gastronómica de la ciudad y las estupendas propuestas de nuestros establecimientos hosteleros. El día 11, como todos sabemos, en noviembre celebramos nuestra fiesta de interés turístico, Los Magostos, que desde tiempos inmemoriales reúne a familias y amigos en torno a las castañas y a los productos de temporada. E ademais, tamén en xantar estivo o Carballiño e o Ribeiro representados a través da mancomunidade turística destas dúas comarcas. Tamén estivemos con eles falando e vendo cales son os principais produtos que ensalzan nesta feira. Esta mañá desprazáronse ata Pourense o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, e os concelleiros de Turismo e Comercio, Manuel Dacal e Silvia Baranda, respectivamente. Tamén estivo ali a alcaldesa de Rivadavia, Noelia Rodríguez. Visitaron o stand da Mancomunidade Turística O Ribeiro O Carballiño na Feira Gastronómica Xantar, que deu comezo hoxe, con gran protagonismo da Asociación de Pulpeiros do Carballiño, representados polo seu presidente Roberto Pereira. Ademais, tamén se puxo en valor o potencial eno gastronómico e viticultor con gran variedade de viños. Ana bueno, máis vimos a promocionar o Carballiño e o Ribeiro en conxunto somos 21 concellos que apostamos por presentar un produto de eh, gastronómico que vai a ter unha financiación importante nos nos fondos europeos todo relacionado con con este sector e bueno, quixamos como a todos os anos vía a mancomunidade turística de do Ribeiro Carballiño pois eh, estar aquí presentes nesta nesta 22ª edición. E xa pasando a dos demais concellos da nosa contorna, a Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou preto de 400.000 euros en axudas e subvencións dentro desa cooperación cos concellos. Detallamoslles agora cales recibirán os concellos da nosa contorna. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou a concesión de máis de 380.000 euros en axudas para a cooperación cos concellos e asociacións veciñais e culturais. En cooperación cos concellos, Cortegada contará con 48.000 euros para a rehabilitación dun edificio polivalente. Punxín acometerá o peche da área termal do Bañiño cunha chega de 7.100 euros. E San Cristóbo de Cea recibirá 48.000 euros para o tratamento paisaxístico e a xardinamento do espazo municipal para o fomento do emprendemento situado no polígono industrial. Polo que respecta a cooperación con entidades, concedeuse unha subvención de 48.000 euros á Asociación Castro de Santa Lucía de Freás, en Castrelo de Miño, para a primeira fase da sede do colectivo veciñal e de 11.280 euros o Colectivo Cultural Liradavia, con destino ás obras de reforma e acondicionamento de aulas do CEI Plurilingüe de Rivadavia, para o desenvolvemento da actividade docente da Escola de Música Mestre Veneroni. Hoxe no noso espazo de entrevistas a Cotiigo contamos ca presenza de Miguel Barros. El é o presidente da Asociación de Grupos de Emergencia Supramunicipais de Galicia. Nos últimos días, como lles informamos a Xunta e as Diputacións mantiveron reunións para intentar mellorar as súas condicións, aumentando os personais destes grupos ata que todos cumprisen con 12 persoas. Tamén queren facer un incremento salarial para as súas necesidades. Oxe, o presidente falou nos de algunhas outras peticións que les fixeron e que polo de agora ainda están sen tratamento. Nos últimos días informábamos de reunións entre a Xunta e as Deputacións ca intención de completar o número de efectivos dos grupos de emerxencias supramunicipais para que todos eles contasen con 12 persoas. Sumado a esta petición dende a Asociación de GES Galicia, hoxe o seu presidente falou nos dunha serie de peticións que eles remitiron en relación ao seu traballo. Consideran, por exemplo, que a xestión destes grupos debería pasar a formar parte máis directa das deputacións. Precisamente, a ver os concellos, sobre todo, a que se de conta donde están os concellos, sede dos GES, son concellos, a maioría rurais, pequenos, que non teñen unha infraestructura de personal técnico, para que se xa capaz de elevar o, un equipo de, de, de emergencias como, como os dos GES. No? Este, eh, pero, sin embargo, os consorcios provinciales de, de solamente sí que os teñen xa. Xa teñen, non é que teñan só os agentes, que teñen oficiales ou oficiales, a ver, teñen xa unha xente, gerentes, que es, é do mundo das emergencias, do mundo das edición de salvamento, e pode elevar un grupo humano de traballadores de do sector da asección e salvamento, como é o noso, non? Claro, a ver, un grupo, un concello pequeno, que non ten técnico, e tampouco ten parti, unha, unha partida orzamentaria para contratarlo, que se é outra. Claro, os concellos, si, sí, lles dan unha subvención para contratar a 12 persoas, doce empregados que van a ser traballadores dun GES, pero non ten unha partida presupuestaria para contratar a unha persona un responsable dese grupo. Eles previamente non teñen. Entón, claro, aí hai un problema de, pues eso, de que non hai unha dirección técnica eficaz neste, neste servicios. Entón, por iso eh, entendemos que sería o lógico que eh, o de a levanza da, dirección técnica dos, dos grupos de emergencias municipais sexa dos propios consorcios de excepción de que sí que xa teñen. Ademais diso, piden que a formación de bombeiros sexa obrigatoria, dados os traballos os que teñen que facer fronte cubrindo as emerxencias e que selles considere con cualificación de bombeiros. No noso, no noso traballo, en calquer traballo, a verdad, tens que ter unha formación continua. Ademais, non somos empregados públicos, e incluso a, a propia normativa dos empregados públicos xa incide en que temos a obligación de, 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 de formarnos continuamente. Non? Eh, a GAS eh, todos os anos, eh, fai convocatorias eh, para facer formación, que eh, na que estamos incluídos os eh, bombeiros comarcales, os bombeiros municipales, os servicios municipales eh, de protección civil eh, profesionales e eh, os grupos de emergencias supramunicipais. Entón, eh, facemos os cursos, están dirigidos, son os mismos para todos, eh, estamos facéndolos en conxunto. A diferencia é que eh, nos o que pedimos é que no propio convenio veña reflexado a obligatoriedade que ten cada traballador do GES, cada empregado público do GES, de facer esa formación, porque é unha formación eh, que non é obrigatoria, é unha formación optativa, na que ti podes asistir ou non. Entón, a ver, eh, que pasa? Se si temos a obrigación legal ou de, eh, e o dereito legal de formarnos pero no, no, no convenio non ben regulado de alguna maneira, dicir, bueno, pues, ten que facer unha formación mínima de tantas horas ao ano. Por exemplo, os bombeiros dos parques comarcais sí si que a teñen regulada. Esta mañá, as empresas da área industrial do Carballiño recibiron material fronte a COVID. Este convenio entre colaboracións entre o Concello e esta área industrial fixo posible que se recaudase ese material que foi entregado nos últimos días. Nas últimas semanas, froito do convenio de colaboración co Concello do Carballiño, a Asociación de Empresarios da Área Industrial do Carballiño levou a cabo o reparto de material COVID ás empresas do polígono industrial, así como aquelas outras de carácter industrial da Contorna co obxectivo claro de axudalas a afrontar estes tempos tan atípicos para a economía. Foron distribuídas máis de 15.000 produtos, entre os que destacan máscaras, xeles, xabóns, luvas e desinfectantes. E, bueno, a raíz de esta pandemia da COVID, algúnas actividades xa están volvendo a súa vida normal de antes da pandemia. Hoxe estivemos no Centro Sociocomunitario do Carballiño. Neste pasado mes de outubro, a mediados, máis ou menos, retomaron de novo as actividades físicas e tamén outro tipo de actividades grupais. Hoxe estivemos con eles falando de como foi, pois, un pouco retomar esta nova normalidade. O Centro Sociocomunitario do Carballiño puxo en marcha de novo as actividades físicas, como ximnasia de mantemento, yoga, pilates e zumba. Polo momento, a capacidade é de 10 persoas por actividade para cumprir cos aforos derivados das medidas sanitarias actuais. Esta actividade retomouse no mes de outubro logo do parón obrigado pola pandemia. Mira, as actividades que temos son as de ginasia, dos grupos de gimnasia temos pilates, yoga, zumba está nas actividades, nas actividades físicas. Nas actividades, logo despois temos pandereta, que está neste momento, un, son as que están en funcionamento. As actividades de de, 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 gimnasia está completa, ten un cubo completo. A xente que queira vir a notarse, evidentemente, estará en lista de espera. As de, yo, ar de zumba, eh, zumba ten plazas e pilates sigue tendo plazas. Para vir a notarse é moi sencillo, vir aquí, traer unha carne de identidade, dar os teus datos, o número da carne entidade, toda a tenenciamento, teléfono e estemos xa anotada a xente para, para a actividade que queira ir que queira participar. E se alguén algunha se queira anotar en gimnasia, que non ten lista de espera, normalmente, ao longo do xirme, sempre ao longo do, do, curso, sempre se producen unha baixa, do cual a, a cubrimos. O custo é mínimo, 10 euros por, por actividade. O director do centro falou nos hoxe de como foi este proceso, resaltando que a xente ainda lle costa retomar a actividade, para o que anima a todos aqueles que queiran acudir xa que o seu protocolo é seguro. No mes de febreiro, aproximadamente, empezamos a abrir outra vez o centro, e nun principio tuvemos solamente aberto para, para, para a lei de dependencia, que temos unha chica que nos ven facer as valoracións, entón viña solamente a xente e tiñamos aberto pola mañana. Logo, despois máis tarde, no mes de marzo empezamos a abrir xa mañan todas as mañans e o servicio que tiñamos a parte da paz rapaz de dependencia era o servicio de lectura, o servicio de cafetería e nada máis o sea, as actividades non nos permitían nada máis con moi pouquiño moi reducida o foro o foro, mellor dito e non tiñamos actividades hasta que agora no mes de outubro si xa nos aumentaron o foro a 10 persoas e xa foi cando empezamos as actividades evidentemente está sendo moi lenta, moi lenta a incorporación, o sea, a incorporación da xente que a tanto a vir a chegar as partidas, polas tardes como, como as actividades, como que darlle un pouco máis de, de, de publicidade, bueno, daquela maneira, para que xente viñera, porque polo penso que é polo medo que teñen a este, este virus que temos en fin. No mes de febreiro retomaron a actividade presencial, pero con servizos moi limitados. Dende ese momento, a pandemia permitiu ir volvendo pouco a pouco a normalidade. Si, sí, mira, os protocolos evidentemente son os que nos mandan a lei, que a desinfección de mans, estar que a mascarilla dentro, e estamos... Eh, que, como xe contaba antes, a xente tarda moito, o sea, está, eh, ten, ten moito medo a vir, as tantas actividades como a vir aquí ao centro se está, eh, está producindo un ben moi lentiñamente lentiñamente hai o progreso de, de, de xente na, na no centro o sea, Así, como era antes que había isto era unha entrada e salida de xente constantemente pois agora, bueno, pois hai momentos que estamos prácticamente solos o do bar ou o conserje o e, pero bueno, esperemos que co tempiño non vayan perdendo este medo, que ao final vamos ter encima e vamos a ter que seguir vivindo con ele, ahora xa o temos encima e teremos que seguir facendo vida, non metedo na, na, na casa, nin, nin encerrados, nin, evidentemente, sociabilizar. Eu invito a toda a, toda, a, a, a comarca do Carballiño, non, ao, non ao pueblo, son a toda a comarca do Carballiño, a que veñan ao seu centro, que é o centro deles, que ao final isto non é máis ca, pa que para que teñan un sitio de recreo que devía ser estar máis moito máis aproveitado, con moito máis vida que a que ten, ou ca, evidentemente ca que a que tiñamos ao principio, ter ese mesmo tipo de vida, é o que teñen que aproveitar o, a, comunidade, a comarca do Carballiño destas actividades que teñen. Esta mañá o delegado territorial da Xunta, Gabriel Alén, recibiu no seu despacho o novo alcalde de San Amaro, Fernando Redondo. Esta é a primeira visita institucional entre estas dúas autoridades dende a toma de posesión deste alcalde. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriela Leen mantivo esta mañá un encontro co alcalde de San Amaro, Fernando Rodríguez de Redondo, tra la súa recente toma de posesión. Analizou con él as principais demandas deste Concello e estudou as posibles vías de colaboración ca Administración Autonómica. O rexedor amosou o seu interese en iniciar a tramitación da aprobación do Plan Básico Municipal, co objetivo de dar solución aos problemas urbanísticos existentes, así como pola mellora en materia de saneamento e abastecemento. Neste sentido, compre sinalar que este Concello foi beneficiario 100% de dúas subvencións por importe de máis de 70.000 euros para a mellora do abastecemento, así como a conexión da rede de saneamento de viñas á rede de casas novas. pasando agora a cultura, todos os sábados deste mes de novembro temos unha cita un pouco con o terror e tamén co teatro en Boborás, damando o grupo Dar Trela. Contamos vos máis de que vai esta actividade e tamén como podedes acudir a ela. Dende esta fin de semana e todos os sábados de novembro, con tres pases por noite, volve a Arrepío na Freixa. Trátase dunha arrepiante visita teatralizada feita da mando grupo D'Artrela Teatro, polo maravilloso povo de San Bartolomé da Freixa e promovido polo Concello de Boborás. Xa están a ventas entradas para sesións cun prezo de 5 euros. Todos aqueles que queidan acudir só teñen que escoller o día e a hora Levará a súa entrada no teléfono móbil e no momento será escaneada mediante o código QR. A páxina de venda a través do ordenador ou do móbil é vivetix. E hoxe día 3 de novembro é o día mundial do sándwich. Esta data é unha das máis saborosas do calendario, xa que o sándwich é un dos pratos máis populares e variados do mundo. Moitas franquicias serven este prato e decidiron celebrar esta data por todo o alto. Por exemplo, Subway durante esta xornada recada diñeiro para alimentar a persoas desfavorecidas. A historia deste prato é curiosa. John Montagu era un gran afeccionado ás partidas de cartas, pero tamén á boa cociña. Para evitar manchar os naipes, se envolvía a carne en dúas rebanadas de pan, dando orixe a este prato. En canto á previsión meteorolóxica para mañá xoves, a borrasca destes pasados días comezará a remitir. As precipitacións mañá poderán ser leves pola tarde, pero xa desaparecerán no que queda de semana. O que baixan son as temperaturas ca chegada dunha ola de frío polar. No Carballiño haberá mañá 3 graus de mínima e 14 de máxima. En a capital do Ribeiro, mesma situación, con 4 graus de mínima e 15 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou a través da nosa página de Facebook. Recordamos que esta noite quedan con os espazos de entrevistas a Cotío. E tamén recordamos que a farmacia de Garda para toda esta semana é a de Lola Campos, na Rúa Calvos, Sotelo, número 16. Isto foi todo por hoxe. Nos volvemos mañá á mesma hora. Pasen moi boa noite. Os datos do paro presentan unha boa evolución en Galicia e na nosa contorna soben as súas cifras tanto no Carballiño como no Ribeiro. A Feira Internacional de Turismo e Gastronomía Xantar abriu hoxe as súas portas en Expourense con máis de 160 expositores de 4 países. A Asociación dos Grupos de Emerxencias Supramunicipais de Galicia Reivindica unha serie de melloras laborais para o cumprimento da súa labor. O centro sociocomunitario retomou as súas actividades logo da pandemia, aínda que de xeito progresivo.